Benvidos e benvidas a unha aventura pola senda do río Sar. Este río que baña as terras de Compostela está cheo de historias e de segredos. Se o seguides desde o seu nacemento ata o bosque do Banquete de Conxo, veredes que garda moitos máis misterios dos que parece. Para descubrilo, viaxaremos ao pasado, ao 2 de marzo de 1856, día no que se celebrou o famoso Banquete de Conxo, na honra da Orde Fraternidade de todos os seres humanos, e onde os estudantes da universidade serviron os artesáns da cidade. Nel participaron personaxes tan importantes como Aurelio Aguirre, o poeta máis famoso do seu tempo, Eduardo Pondal, o futuro bardo do pobo galego, Luis Rodríguez Seoane, médico, político e académico, Manuel Murguía, un dos impulsores do Rexurdimento, ou ata incluso a propia Rosalía de Castro, que parece que tamén estivo ali. O funcionamento do xogo é o seguinte. En cada lugar de interese atoparemos un dos nosos personaxes. Algúns serán ilustres e famosos e outros serán xentes convidadas ao banquete. Cada un darános unha pista sobre o seguinte punto de interese, onde haberá outra figura que nos acercará ao lugar da celebración. Así poderedes chegar ao bosque onde se celebrou o banquete e unha vez alí poderedes brindar con todos os que participaron nel. Desfrutade da contorna e do camiño.